Memorial Miguel Fernández, como te sientes ante este acontecemento? Bueno, a ver, o club de remo en este momento, pues a ver, é un orgullo e satisfacción, ¿no? Como digo Rey en este caso, pero bueno, empezar a pretemporada pues con un memorial de Miguel Fernández Lore, que hai tanta asistencia de treineras no tempo que estamos, pues para nos é unha satisfacción e parece ser que tamén o día pues, nos está respetando un pouco. E bueno, de cara á temporada, como ves ao equipo? Bueno, nós a verdad temos os pés no chan. Nós estamos traballando moi ben coa xente que temos, as perspectivas, pois non che podo dicir porque ainda non hai un toma de contacto cos demais, pero bueno, estamos moi tranquilos co personal que temos agora. E así a priori, cal sería o objetivo para esta temporada de Mecos? Bueno, para ser cautos o objetivo é non descender da liga. Despois todo o que veña a maiores será positivo. Vale, non hai Renato.